Bueno, eu chamo-me Manolo González Pérez. Son aquí, viñen para o Pazo hai 40 anos e hai cousas que me impresionaron cando entrei aquí e agora estuve aquí traballando ca Deputación nos jardines, no mantenimiento do Pazo. Eu levo 40 anos aquí no Pazo, pero traballei 20 e tantos anos para a Diputación, o mantenimiento dos jardines e do Pazo e das goteiras e do que había. Pois entrou a Diputación, cando isto saliu a Diputación, colleu a Diputación xa os 10 anos que levamos aberto ao público, xa as cousas foron cambiando, moitas obras e moito traballo, con cariño, fixen estas cousas todas e agora estou jubilado, claro. Bueno, eu tiño algúns recunchos por aquí, e aquí por diante tiña isto aquí por diante da cociña, aquí debaixo desta cerdeira, o salón de billar, sempre me gustou moito, todos os juegos. E bueno, e isto agradecerlle á Diputación, ao organismo oficial da Diputación, o traballo que fixe aquí, todo isto, para que isto se cuide. E felicidades por os 10 anos que está isto aberto ao público.